Doa, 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 era costureira, doa, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, babó, era poeta, doa, doa, cuidaba da bestia, doa, doa, e doa, doa, a tía Maricha quedaba na casa, cuidaba de todos, iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. A beleza, como a liberdade, é ao mesmo tempo desexada e temida. Ninguén deixa de buscala cada día da súa vida, doa a doa, pero moi poucos recoñecen os artificios que argallan por conseguila. A beleza, como a verdade, vístese de mil formas e cores, pero ao cabo sempre remata espida. Por iso as modas veñen e van, os estilos mudan e as regras cambian, mais a paixón pola beleza permanece entre o esforzo por conseguila e o medo de acadalo definitivamente fermoso que nos inquieta, como a liberdade e a verdade. Decía meu pai: as mulleres hai que colleras guapas e delgadas, que porcas e gordas fanse elas. Había dous condicións necesarias para que, por exemplo, unha muller tivera esa consideración de bella. Primeira, había de ser pudorosa. Quere decir que canto máis encerrada en vestidos, en traxes, mellor. A muller que gustaba, pois era unha muller morena, que tivera boas pernas e tetuda. As rubias, ben blancas e coloradas, as morenas non. Porque morena andaba todo o mundo daquela, porque daquela andábamos ao sol, a chuvia, andábamos eso, se podíamos ir á playa tamén íbamos, bien, pero as blancas eran máis finas, eran máis... tiñan, claro, outra... blancas e rubias tiñan máis éxito. Además que foron algo relleniñas, non moi delgadas ni moi gordas. Con 60 kilos e 60 e pico, xa era unha mulleriña redonda e xa lle gustaba máis aos mozos. Si vedes algunha película daquela época, pois, por exemplo, vedes a Ava Gardner, Elizabeth Taylor, son mulleres moi redondiñas, moi feitas, eso non é como a muller agora máis estilizada, máis delgada. Os homes eran máis presumidos porque eran machistas e bueno, eran bastante soberbios tamén. Co bigotito. Ya uns bigotitos, sí. E se gustaran moi dandis, moi elegantes, iban con buenos trajes, que ya el hombre iba moi bien vestido, máis con la corbata. Non era frecuente a barba. O bigote quizás sí, porque tamén o levaba Franco. E parece que, pero en realidad a cara debía estar pulida. Un home que gustaba moito era Gregory Peck. Sabes que é un home... Eso non é precisamente o que vaya moi cuidadiño. Pois un home que estaba moi ben naquele momento, pois era Gary Cooper. Un tío fuerte, alto, que fora tamén traballador. Eso de guapura non se miraba moito. A mí tamén me gustaban os altos, pero o meu era pequeno, era bueno, non era moi pequeno, casi de tacóns pasáballe un pouquiño de tacóns, pero de zapato baixo éramos iguales. Moitas veces non iba no guapo ni no feo, un simpático que bailara ben, eso daban importancia. Doa, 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 era costureira, doa, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. De pinturas, nada. Empezou a partir dos anos 60, por aí para arriba, que antes non se pintaba ninguna aldea. Pintaban moitos labios, iban moi calcadas. Pintaban, depilaban as fechas moi delgadiñas. E aí pintaban algunas
las pestañas. Rimen, daban mucho rimen. E vestía mellor o que podía, pero nós non podíamos, porque non ganábamos. Eu tiña un vestiño de bichí rojo, e lavaba de noite encima da cociña de ferro, puñía uns periódicos e secaba para puñelo limpiño pola mañán. E os polvos da cara tamén daban máis ben blancos. E despois empezou a poñerse un pouco máis morenos. E buenas cremas tamén debaixo. Cómoda, roupa cómoda. Como, por exemplo, a falda mini, moi apretada, a mí non me gustaba. Unha que me marcaba moito, eu tiña moito traseiro. As minhas medias eran moi incómodas. E a xente que era incómoda, as medias se xeronto non lle importaba. Iba sin medias dela, pero criticaban. Ai, sin medias era unha falta horrible. Daquela pintarse nada. Nos anos de miña xuventude pintarse a oscuridade. A ver unha pintada, pois era un desastre. Mira, xa se pinta. E se fumaba. Puf, moito peor. Xa era como a peste, non? Moi boas joyas, levaban pendientes sempre. Eso ya que podía. Senón, había pendientes de plástico, que se poñían moito. As que non podían levaban os pendientes de plástico. Trapos, medias, calcetines y un poquito de crepé, una almohada si es preciso, el caso es aparentar. Cortábamos o pelo na casa, había na casa, bueno, as amigas, unhas ás outras, non. Además daquela gastaba moita estrenza, perequito. As permanentes eran moi bonitas. Había a permanente floxa e a permanente máis apretada. A permanente floxa querían a xente máis destacada, ou sea, máis fina. E a xente das aldeas querían a máis apretada porque lavaban a cabeza e peinábanse e xa estaban peinadas. Cuanto más me fijo en ellas, menos puedo comprender que de una sola cabeza pueda tanto pelo haber. As dueñas da peluquería que tiña alquilada, pues, dicían, pero que tú non... Iban a tocar, tú non te despeinas. E dicía, ya es que a Marujita xa unha traíso de Barcelona, unha laca que me dan, e el pelo non se deshace para nada, se estaba huequito, bien. Os cánones eran, pois, o pelo máis ou menos cardao, ou menos, con uns revirados na parte frontal, que lle poñían, ademais, un canuto por dentro do pelo para que abultar. Para hacer máis alto o peinado, si se podía ser un poquinho máis alto, que lle echaban arriba a España, non? ¿Qué será? ¿Cómo harán lo que ponen para poderse así peinar? ¿Qué será? Que será que en horquillas gastan case un capital? Señora Augusta, lle dixo, o peinado está moi ben, pero é que me fai moita nariz. Entón dixen eu, señora, eu fago peinados, pero non fago narices. Doa, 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 eres costureira, doa, traballaba na leira, doa, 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 doa. Nada, nas aldeas daquela non se usaba nada. Usarían algún remedio caseiro, pero a mí miña nai nunca me deron nada para cuidar a piel. Daquela era máis ben xabón, e algunhas tiñan xabóns bons, pero outra que fora xabón de lavar a roupa xa valía. Non nos cuidábamos moito, Pois a veces esas que sudaban moito, daquelas que eran gordiñas, e entonces todo era agua, nelas poñían os parches debaixo para os sobacos, debaixo dos vestidos e se los pegaban. Pero igual brotaba, porque claro, había moitas que non sei, bebían moita agua, non sei que lle pasaba, que daban mucho logo sudor e se avergonzaban, entonces ponían os parches. Un sombreiro grande e un pañuelo e tapaban todo. Andaban tapaditas para que non as queimase o sol. Mire, eu acórdome que íbamos para Arleiras, eu nunca quería sombrero nin nada na cabeza, sempre andou nunca quera. Pero andaban co sombrero e un pañuelo atadiño por aquí, para que non lle dira o sol, para ter o cutis finiño, e cando iban aos bailes, con aquel cutis fino parecían señoritas do pueblo. Pero nós íbamos como a cachizos, queimadas do sol, bueno, pero elas ibanlle guapas, porque se coidaban.
muller sempre me gustou que estuvera ben. Si había oportunidade ben aseada, ben preparada, a mí sempre me gustaron esas. Nunca me gustaron aquelas mulleres que tanto lle tiña. Unha cousa como a outra. No. Eu creo que nas mulleres había máis feminidade que agora. Tamén é por eso, porque a muller non traballaba fora e non tiña que acadar certos roles que agora ten a muller de máis dinamismo e de todas esas cousas. Entonces, vi esas mulleres aquel estilo. Eu acórdome cando eu era mociña, pois levábanse aquelas mulleres cunha cinturiña moi estreita. Eu fun desas, eu era así, cunha cinturiña moi estreita, unhas caderas moi redondas, uns peitos moi feitiños, levábase a muller con máis redondeces. Que fora entradiña en carnes e que fora o que se chamaba hoxe cachonda. Unha muller cachonda era o que chamaba a atención. Por eso, cando viñan esas vedetes a Lugo e enseñaban as pernas, que dicían, que pernas teñen, que maravilla, que tal, que a xente quedaba entusiasmada. Os traxes de baño tiñen que levar falda, porque non podían enseñar moita perna, aínda que foran eses momentos xustos de entrar e salir da auga. E metíanse no río e bañábanse, non había bañadores, claro, e bañábanse con visos, e os visos ao meterse no río subían para arriba, e dicía, oiche, a Rosa tenche boas tetas, e efectivamente tiña boas tetas. Dicía que lle cansa a morena, pois a morena tamén che está boa. Doa, doa.